Que se queda lá. Un bo plan, que xa está Fátima aí, que non sei se conseguiches, compañeira, abrirte paso aí entre toda esa xente para ver esa poxa en riguroso directo. 12 punto. 50. Aquí estamos en riguroso directo, 50 euros van poxando xa, que é un prezo alto, compañeira. A canto van, a canto van? En 40, no, en 50, non sei que. 53 xa. Ai, 60, isto xa foi 60. Eso é moito, ou? Madre mía, eu digo. Cantas uñas son? 6. 6 uñas, 60 euros. Sí. Sale, chegalle ben, ou? Pero son as dos San-Lázaro. E ora cocias. Mételle chourizo, mételle os bertóns, xa teño. Sigue subindo, 72. 72, é que me estou perdendo a poxa por falar con vos, pero vamos, estades aí, cantos cartos trouxeches ti? Eu non vou puxar. 80. Espera un momento, Carlos, que estamos en directo para a televisión. 80 é moito, ou? Pa isto sí. Sí. Estamos falando con Carlos, que é un fillo dos homenaxeados deste ano. Que me contabas ti? Que é a primeira vez que van tan caras, coño. 30 euros? Sí, nunca se venderon tan caras como este ano. No supermercado non están tanto tampouco. Eu penso que a moita xente faino para o santo. E que, non ves, quedan as uñas para volver a sortear. Unha ofrenda? Exactamente. E o San Lázaro a que axuda? De que é abogoso? Dos animales. Ah, das heridas dos animais. Sí, dai unha limorna aí, sí. Por eso hai tanta uña, distí. E hai que terlle fe, moita fe. Isto é un acto de fe, non estamos vivindo aquí. Hai que traer cartos tamén, hai que traer cartos hoxe aquí porque... Era chea, eso sí. Tarjeta non. No, todo en metálico, Mira, imos falar con un home que sí que comprou, que sí que xa mercou as uñas. Onde está que mercou? Ti xa mercaches? Non, ahora vamos con isto. Cantos cartos trouxeches? 100 euros, a ver que pasa, a ver se gastamos. Nin de coña. 100 euros son moitos, 100 euros son 80 e moito tamén este ano. 25 os huevos. 25 euros. Mira, os huevos. Os huevos. Unha docena de huevos. Carai, bueno, aquí a xente ven con cartiños. A ver, que estamos aquí, e que claro, vanme tocar a min tamén, vanme tocar a min poxar. Cantos cartos trouxeches, Mari Carmen? Moi poucos. Non che van chejar, é que este ano poxa ben, Vai moi cara a cousa. Vai cara, pero ben nos merece. Claro. Bueno, compañeiros, despedimos aquí en directo con esta poxa que xa vedes que está, vamos, subindo porque ben, o merece o santo, compañeiros. Seguimos en directo. Aí sí que suba a temperatura hoxe, querida Fátima, vaya ambientazo. 100 euros levaba aí ese home, a xente soa forte aquí, Claro, a ver, é porque puxan, porque realmente é como unha ofrenda, porque é o produto máis humilde, máis barato que hai, o pé de cocho, uña de cocho. Meu pai foi para Suíza e cando foi non tiña cartos e dicía, comín un ano inteiro pés de cochos porque era o máis barato que había no supermercado de Suíza. É verdad que é un produto que está saladiño, o pé de cocho si está salado, está moi cocidiño, ten esa carne gelatinosa que si é rica cunha berza, con repolo e tal, pero é un produto moi barato, que pasa que en este caso é unha ofrenda. Ti, por exemplo, se o teu patrón dos animales, eu ofrezo que se a miña vaca me cura ou se me sale ben este ano, se me van ben os animales, eu ofrezo unha ira e compro como San Antonio ou tradicións nosas, e de feito é unha das festas máis antiguas que hai. Sí, despois nos explicará aí Bernardo, estamos vendo aí riguroso directo esta poxa cas uñas e tamén con ovos, que uno sabía que se posaban os ovos tamén, Hugo. Sí, bueno, esta tradición ven de moito atrás, no século XVII, e o increíble que esta subasta no seu momento era para os enfermos sen recursos, especialmente... Non fagas moito spoiler, bueno, que logo nos contará Bernardo. Estou adiantándome a Bernardo, pero bueno, insisto, por facer aí un pouco, por non facer spoiler, digo que a tradición é moi bonita, e que, bueno, é que... Pero que a maravilla desas tradicións, que agora que mirade como está iso abarrotado, a verdade que contribúe esta mañá que temos hoxe maravillosa de temperatura, e que a xente xa se toma moi en serio estas tradicións, que maravilloso. Ten moitísimo tirón. Eu cometín o erro esta fin de semana que iba con presa e dixen atallo por San Lázaro para chegar antes, craso error. Quedei ali atrapada toda esa xente, claro, ata que caín e dixen, claro, que están coa festa. Era imposible atravesar San Lázaro. E hoxe ten moito mérito que Fátima lograra porse aí en primeira fila da poxa. Manel, ti posarías aí, levarías a un cartiño... Non sabía desta tradición, menos mal que me informades, pero eu cando estaba vendo a Catruña de Cerdo, 80 pavos, dixen, o que falábamos antes, xa está
trancos aranceles, me cago en la vi. Dios mío querido, ahora me aclaráchedes que é unha ofrenda, entonces o bicho natural digo, bueno. Bueno, de que falamos outro día que en Ferrol tamén custaba bastante cara esta delicatessen. Os chicharróns a 40 euros. Aí non dixeches nada, querido. No, estaba Pepo, Eu vos estaba vendo Bueno, xa, pero ti seguro que estabas de acordo tamén. Bueno, logo volveremos aí con Fátima e falaremos desta orixe que xa nos estaba adiantando Hugo, que quizáis moitos non coñecían, desta tradición. 12, 5 minutos.